Señora presidenta, señor Feijóo, remató a décima legislatura no Estado e remata con ruido de tambores de guerra, como nos tempos do señor das Azores. Remata a legislatura da ministra que non reparou no Jaguar que o seu marido tiña no garaxe, a legislatura de Luis Fuerte ou de Bárcenas Yatal, unha legislatura marcada pola corrupción, polo recorte de dereitos cívicos e sociais ou pola aposta dos orzamentos públicos ao servizo da banca e dos acreedores da débeda. Pero esta é unha sesión de control ao seu goberno, señor Feijóo, non é unha sesión de control ao goberno Rajoy. Por iso lle pregunto que balanzo fai do que representou ese goberno, o goberno Rajoy, para Galiza. Porque o goberno Rajoy tamén será lembrado como goberno das cero competencias para Galiza. Acadou vostede neste período o 100% das competencias que solicitou. Cero competencias solicitadas, cero conseguidas. O goberno Rajoy tamén será lembrado como goberno da recentralización. O goberno da imposición de recortes ás comunidades autónomas para provocar o desmantelamento de servizos públicos e políticas sociais. O goberno que se negou a cumprir a lei para revisar o sistema de financiamento, señor Feijóo, ca súa complicidade, porque vostede non fixo nada para defender os intereses de Galiza frente ao goberno Rajoy. Aceptou unha reestruturación do noso sector financiero que nos deixou sen entidades de crédito, deixando o camiño expedito para o espolio do noso aforro. Aceptou un cambio na legislación eléctrica que arruinou as nosas renovables, un sector estratégico para Galiza. Como aceptou que tamén na pesca, no agro ou no sector naval, o goberno central dese as costas os intereses de Galiza. Mire, aceptou, por exemplo, que o goberno central incumprise todos os compromisos adquiridos con Navantia. Aceptou que se negase a construir o dique flotante ou que Navantia pasase a depender do Ministerio de Defensa en vez de aproveitar o fin do veto para recuperar o esteleiro de Fene para a construcción naval civil. ¿Sabe cal é a consecuencia, señor Feijóo? Que en 2011 o sector naval de Ferrol tiña 10.000 traballadores e hoxe hai menos de 600 traballadores das empresas auxiliares e de 500 da plantilla principal con carga de traballo. Por iso, lle pregunto, señor Feijóo, que balanzo fai do que representou o goberno Rajoy para Galiza? Moitas grazas, señor Portera. Ten a palabra o presidente. Mire, señor Feijóo, ten moi mala memoria. O xiro do goberno Zapatero de carácter antisocial cando aceptou os dictados da Troika foi pactado polo Partido Socialista e o Partido Popular coa oposición rotunda do Bloque Nacionalista Galego. Pero mire, vamos a falar efectivamente dos intereses de Galiza e de privilexios. Explíquelle aos traballadores de Navantia como defendeu vostede os intereses de Galiza frente ao goberno central. Esta semana vólvense a manifestar, seguro que para agradecer os resultados da súa xestión. Onde están os 2.000 postos de traballo do centro de reparacións navais en Ferrol que vostede se comprometeu a facer, señor Feijóo? Mire, sabe cal é o resultado da súa sumisión? Que os 4 petroleiros vanse facer en Cádiz privilexios e a Ferrol só as migallas. Explique yo tamén aos nosos gandeiros, señor Feijóo. Esta semana volvense a manifestar. Adiós a la mitad de las granjas gallegas. Non sei si leu este titular. Sabe que di o Fondo Español de Garantía Agraria? Que un mes despois do Acordo de Madrid que vostede santificou, Galicia é o territorio do Estado onde se paga menos polo leite. Os nosos gandeiros págaselles de media 28 céntimos por litro. 6 menos que en Andalucía, señor Feijóo. No que levamos de ano, pecharon en España 528 explotacións, 383 en Galiza, máis do 72%, señor Feijóo. Mire, explíquelle aos nosos mariñeiros. A frota galega do arrastre ten que amarrar o fin de semana, mentre o goberno español permite que faenen os nosos caladoiros a frota portuguesa, facéndose cos nosos recursos e con noso mercado. Explíquelle aos mariñeiros do cerco, señor Feijóo. O goberno español dalle a cada barco vasco, dado que fala dos vascos, tanta cota como a toda a frota de Malpica ou de Sada. Os mariñeiros do cerco levan 40 días acampados
e vostede nin se dignou a recibilos. E inda por riba teñen que escoitar que esa quen diga que están de pigni, cando están defendendo o pan dos seus fillos, señor Feijóo. Porque cando falamos de defender os intereses de Galiza, non falamos de abstraccións, falamos de comer, de poder vivir do noso traballo. Pero vostede, a iso non lle importa, diga o que diga, señor Feijóo, preferiu obedecer ao señor Rajoy antes que defender os intereses de Galiza. Moitas gracias, señor Porquera.